Imos coa información deportiva. A Liga Galega de Traiñeiras vivirá unha dobre xornada da Liga A. As embarcacións remarán en Ferrol e en Redondela, onde Cabo agarda seguir á fronte da clasificación. A emoción do remo regresa esta fin de semana, aínda que só haberá competición na Liga A. A Liga Galega de Traiñeiras avanza coa disputa da dobre xornada na categoría masculina máis alta a nivel autonómico, que ata o momento está liderada pola embarcación de Cabo da Cruz. A fin de semana estrease na enseada da Cabana coa disputa da 18ª bandeira á cidade de Ferrol, oitavo memorial Miguel de Luns Criado. As de traiñeiras enmarcadas na Liga competirán en augas ferrolás para facerse coa bandeira e acadar os mellores resultados posibles. Polo momento parte como favorita Cabo, xa que liderou sumar 5 triunfos e un segundo posto nas 6 regatas desenvolvidas ata o momento. Suma 59 puntos, 6 máis que o seu inmediato seguidor, San Bertolameu. A bandeira cidade de Ferrol arrancará ás 6:15 da tarde de mañá sábado. E o domingo estará en xogo a 41 bandeira Concello de Redondela. O Peirao de Cesantes e a súa contorna concentrarán a actividade remeira dende primeira hora da mañá, xa que a competición arranca ás 10. Nova oportunidade para que Cabo da Cruz siga a fronte da táboa e ampliando diferenzas cos seus rivais. A Liga B, dominada por Rianxo, e a Liga F, na que manda Salgado Perillo, terá descanso esta fin de semana.